Vamos contar unha historia que aconteceu unha vez, que viña un home mamado poder e a ponte o Marqués. El viña todo lanzado, montado nun tenderete, pensaba que iba voando cando investir de repente. Fixo temblar toda a plaza, o palacio a reviñir, que ante golpes e incendios xa non pode nin dormir. Tamén levaron bo susto os da casa do Marqués, Pitus, Coquedos, sin fala e Joaquinita tamén. O Marqués puxo denuncia por tallarlle a ponte abaixo, por romperlle a balaustra, por deixarlle o escudo en cachos. Do que dixeron no anuncio, ves si bebes non conduzcas, se enterar o Pitis non podía balaustra. Ai, Pitis, non fagas outra, te vaite máis a modiño, porque nesas condicións sempre vistes no camiño. E aquí rematas a historia que aconteceu unha vez. Viño Pitis de cadena, tiroña ponte o Marqués. Viño Pitis de carena, tiroña ponte o Marqués.